Gracias, señor presidente. Señorías, con total seguridade coincidiremos en que a nosa flota de baixura, a flota costeira artesanal, constituye un factor de desenvolvemento social e económico de primeira orde. No caso de Galicia, este segmento, xunto co marisqueo a pé, teñen unha importancia fundamental. Falamos dunha flota que representa aproximadamente o 85% do total do número de buques, en torno ás 3.500 unidades. Falamos dunha flota sin a que non se entendería a Galicia mariñeira, básica na economía de centos de povos e vilas costeiras do noso país, esencial na achega de materias primas para o proceso de transformación e comercialización dos nosos peixes e mariscos, especial para a cadea mar-industria e digna do noso máximo interés e atención. E precisamente hoxe, desde o Grupo Parlamentario Popular, quixemos trasladar a esta Cámara unha iniciativa, neste caso unha proposición non de lei, cuya finalidade esencial é o impulso e desenvolvemento do Plan de Apoio á Pesca Costeira Artesanal, que foi diseñado pola Consellería do Mar. Un plan que ten como obxectivos tanto a mellora da competitividade deste segmento de flota como a mellora das condicións de traballo dos seus profesionais. Entre as accións previstas para acadar estes obxectivos, nós propoñemos 6 medidas concretas, que de seguido detallo, mediante as que a Xunta busca converter a flota costeira artesanal na que maior esforzo centre nos vindeiros anos, tanto desde un punto de vista técnico como desde un punto de vista económico. En primeiro lugar, queremos primar a flota de baixura e aos seus profesionais como beneficiarios preferentes das axudas e subvencións que no futuro se establezcan. Tamén os procesos de concorrencia competitiva. E isto significa que cando a Administración compara as distintas solicitudes presentadas, aquelas correspondentes á flota costeira artesanal poderán obter maior puntuación e máis cuantía na subvención. En segundo lugar, o Grupo Popular pide a posta en marcha dun plan de emprego. Un plan de emprego para promover e facilitar o relevo xeracional no ámbito da flota artesanal. Nesta liña, a Consellería do Mar diseñou un programa que combina formación e aprendizaxe eminentemente práctico, un plan no que cada ano 75 mozos e mozas se enrolarán neste tipo de embarcacións e recibirán remuneración polo seu traballo. En terceiro lugar, os populares tamén demandamos impulsar iniciativas de mellora da comercialización, con especial atención a produtos como o percebe, a navalla e o ourizo ou, en xeral, o marisqueo. E tamén medidas de promoción, mellora da trazabilidade, información ao consumidor e apertura de novos mercados. O Goberno galego establecerá axudas directas especiais con este obxectivo. En cuarto lugar, instamos á Xunta a reactivar as instalacións de produción de semente de moluscos bivalvos para incrementar a capacidade das zonas productivas e reforzar aquelas con menor capacidade. Neste mesmo ámbito, os populares apostamos pola investigación e pola selección xenética natural dos individuos máis resistentes a pragas, parásitos e predadores. Como quinto punto, terá que atender vostede, porque depois vai vir aquí e vai falar de todo menos da iniciativa. Como quinto punto, reclamamos o impulso... Señor Presidente, non sei se quere intervenir o señor Fajardo xa. Depois toca ya. É que o señor Fajardo, como fala sempre de pesca, e ten moito que falar, ao mellor xa quere intervir agora. Como quinto punto, reclamamos o impulso das marcas de calidade e denominacións de orixe, partindo da experiencia positiva que ofreceu o selo Pesca de Rías, unha vez reformulado cas liñas marcadas polo sector, e que desde a súa implantación logrou certificar millóns de kilos de produtos da pesca e do marisqueo, procedente da flota artesanal. E, finalmente, o plan diseñado desde a Consellería do Mar e que queremos impulsar
o Grupo Parlamentario Popular e que queremos impulsar os populares, contempla tamén a incorporación de melloras a bordo nos buques de pesca. Melloras que redundan na eficacia enerxética, que den máis valor engadido ás capturas ou reforcen as condicións de confort, hixiene e saúde. En definitiva, señorías, as condicións de traballo dos pescadores. Saben vostedes que como partido político e como partido que sustentamos a acción do Goberno estamos legitimados para impulsar este plan, incluso sin necesidade de sometelo á consideración do Pleno do Parlamento. Pero non quixemos facelo. Non quixemos facelo porque precisamente o que queríamos facer partícipes é aos grupos da oposición. Queríamos facer partícipes das distintas medidas a impulsar e, no seu caso, que puideran enriquecer este plan con novas achegas. E non se trata, polo tanto, señorías, de un catálogo cerrado. Por eso queríamos que vostedes tamén participaran. Nos propoñemos unha serie de compromisos que a Xunta de Galicia ten previsto executar e aos que se poden sumar novas incorporacións de vostedes. Xa vexo que hai unha emenda de AGE que me pronunciarei no segundo turno. Pero como ademais de accións hai que ter claro o financiamento deste plan. Hai que ter claro o financiamento deste plan. E por eso explicarei que queremos facer e como temos previsto facelo. E neste caso suporá aproveitar os novos recursos disponibles do Fondo Europeo Marítimo e da Pesca. E aquí sí compre lembrar que Galicia será destinataria preferente destas axudas comunitarias previstas ata o ano 2020. Non froto da casualidade, senón tras unha intensa negociación desenvolvida tanto en Bruselas e en Madrid, ata tal punto que a nosa comunidade recibirá en torno a 487 millóns de euros. É dicir, pasamos de recibir o 45,32% do total dos recursos no período 2007-2013 a máis do 50,88% na actualidade, ata o ano 2020, que son 487 millóns de euros. E a Xunta de Galicia e o Goberno de Galicia prevé destinar a este plan de acción da pesca artesanal en torno ao 42% dos fondos que recibimos, é dicir, 158 millóns de euros. Por eso os convocamos, en definitiva, a sumar en positivo no deseño dun plan de competitividade, fortalecemento e impulso da flota de baixura, dun sector que en Galicia agrupa a máis de 3.500 buques, que supoñen un medio de vida para 5.000 tripulantes e que representa aproximadamente o 22% do valor total dos desembarcos de peixes e mariscos na nosa comunidade. Esperando, como non podía ser de outra maneira, que apoien esta iniciativa, porque é certo que vostedes, cando lles falamos de pesca de altura e de gran altura, vostedes normalmente falan sempre de pesca de baixura, agora teñen unha boa oportunidade de demostrar se están pola labor de apoiar a pesca de baixura ou non. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Grupo autor da proposición non de lei, señor Balseiro. Gracias, señor presidente. Silencio, silencio, por favor. Silencio. Silencio, por favor. Estamos acabando xa. Silencio. Usted non empece hasta que haya silencio. Silencio, por favor. Cando queira, señor Balseiro. Vexo que o señor Val está preocupado porque a mí me escoiten polos portos. Creo que iso é unha virtude, é importante. Eu teño que dicir que como son da mesma comarca que el, é imposible que a el o escoiten por Galicia adiante, porque non escoitan na propia comarca, ni no seu propio concello. Entonces, claro, esa é a única diferencia entre vostede e eu. E depois fala vostede de falar de rigor do sector pesqueiro. Quere que lle explique aquí algunhas cousas? Non lles vou explicar, porque se explicara aquí algunhas cousas se vou poñer colorado do rigor que ten vostede. Exactamente. Exactamente. E dice a señora Martínez. Silencio, por favor. Silencio. Silencio. Escoite. Dice a señora Martínez que eu dixen aquí. Silencio. Que eu dixen aquí o que dixen na roda de prensa. Home, pois que iba a decir?
Que iba a dicir na roda de prensa unha cousa e aquí outra. Que iba a dicir aquí? Pero que iba a dicir? Vostede que vai dar unha roda de prensa e dice unha cousa na roda de prensa e outra cousa distinta aquí. Bueno, ten razón. Vostede ten razón. E vostedes lle chaman propaganda, 6 medidas concretas que puñamos aí, pero non só puñamos as 6 medidas. É que dixemos como así vamos financiar. E para vostedes é propaganda. Oiga, de cal desas medidas están vostedes en contra? Están vostedes en contra das medidas desas? Están vostedes en contra dun plan de emprego? Están vostedes en contra de facer os beneficiarios preferentes das axudas? Están vostedes en contra dun plan de impulso da comercialización? Están vostedes en contra deso? Xa está, pois non temos máis nada que falar, señor Presidente, nada máis, moitas gracias.